Sen dúbida é unha das probas máis exixentes do circuito e onte volveu a demostrarse. A súa dificultade técnica houbo que sumarlle ademais o mal tempo existente, con chuvia, vento e néboa, unha circunstancia que provocou que os corredores tiveran que extremar as precaucións. Tamén o fixo a organización. Araúz Aneo decidiu cubrir con máis voluntarios aqueles puntos de maior complicación, nos que había escasa visibilidade. Dos 270 inscritos tomaron a saída 220, e dese total remataron 218. Houbo 2 abandonos, un por hipotermia e outro por unha torcedura de nocello. A vitoria na xeral foi para Esteban Toucedo, que vencía nun apurado sprint na liña de meta a Óscar Brión. Paraban o tempo nunha hora, 15 minutos e 28 segundos. Por detrás deles, a máis de 2 minutos, entrou o terceiro clasificado na proba, Óscar Guerra. En mulleres, a vitoria foi para Verónica Calvo, cun tempo de 1 hora 29 minutos e 50 segundos. En segunda posición entrou Beatriz Barroso e en terceira posición Elena Matalobos. Por equipos, o triunfo foi para o Máxico Masasi Esquico, seguido do Tribu Trail, e en terceira posición o Club Atletismo Cambados. As próximas citas do circuito serán por Todosón, o 15 de marzo, e San Lois, en Noia, o 19 de abril. Para rematar en Ribeira co Ultra Trail do Barbanza de 42 km, a celebrar o día 10 de maio.